A Xunta de Goberno da Deputación desta semana vén de mobilizar preto de €500.000 en axudas a través de 9 expedientes aprobados esta mañá. Destaca fundamentalmente unha liña de axudas para asociacións de veciños que ten moi boa acollida, que incrementamos de unha maneira importante, que continuaremos incrementando para gastos de funcionamento, pequenas inversións, e que con a cuantía de €100.000 chegou a 58 asociacións de veciños da capital e da provincia. Complementa outras axudas que teñen tanto no ámbito municipal como dentro do ámbito autonómico e, en definitiva, fortalecemos o asociacionismo e chegamos e complementamos o donde non chegan outras administracións. De mañá a Comisión se irán ao pleno ordinario unha modificación de 6,2 millóns de euros que vai a levar a cabo a Deputación. É unha modificación que vai a levar a cabo para axudar a concellos e que pivota sobre 3 criterios fundamentales. Por unha parte, a axuda aos concellos máis gravemente danados por os lumes, cuantifica as axudas en función da extensión do concello afectado, cuantía de carácter obxectivo, que teñen un tope de €100.000. Por outro lado, unhas axudas lineais para rematar o ano os concellos en función da poboación, para prestar os distintos servicios que afectan a todos os concellos, universalidade na súa axudicación. O presidente da Deputación tamén aproveitou para facer unha valoración dos orzamentos da Xunta para Ourense. En primeiro lugar, o incremento. O incremento obxectivo é un 9,4% dos fondos dedicados á provincia de Ourense. Creo que se isto é un recorte de prestacións e se isto efectivamente supón unha desinversión na provincia de Ourense, creo que o dato é importante. Logo tamén, moi importante, un dato que además eu quero poñer en relación con outros para que se aclare quen inviste e quen non inviste. O dato total da inversión, 1.733 millóns na provincia. A Diputación ten 105, o Concello ten 115. 1.733. Eu creo que os datos están claros e manifestos acerca de quen ten capacidade de inversión. E tamén, outro dato importante que tamén o quero levar, porque sempre hai, que é o gasto, o incremento do gasto por habitante, que neste caso chega aos 5.700 euros o gasto medio por habitante, é o segundo de Galicia, é por terceiro ano o que máis crece, e xa estamos a 55 euros do primeiro de Galicia, que é Lugo.